Era máis ou menos ás 5 da tarde que este incendio está activo. Movedes están tanto helicópteros como avioneta polo aire tratando de apagalo. Non me quero nin imaginar a xente que está a pé tratando de extinguir este incendio. Acabo de ver dende aquí, dende Portosín, dende o quilómetro 81, as lapas. Vese que está superactivo, está cerca das casas. E isto é, como vos decía, como vos contaba antes, o quinto incendio nesta mesma zona. É moi complexo porque están, como vedes, aí atrás están botando auga, están tratando de extinguilo por aire. Hubo sireas de abondo. E polo que comentan aquí os veciños, está chegando a zonas nas que hai vecindade. Polo tanto, é moi perigoso. Unha vez máis, decirvos que é preciso que as políticas forestais e as políticas antiincendios se lles dea prioridade, porque temos todos os anos, temos a mesma historia, temos o mesmo problema. Isto é terrorismo medioambiental. Isto non é máis que desfacer o país. E, desgraciadamente, hai quen sigue xogando con lume e sigue xogando ca vida e co medioambiente de todos e de todas.